A través destas xornadas de portas abertas que promove a Consellería do Mar nos seus centros formativos, como é o caso da Escola Náutica de Ribeira, o que se pretende non é máis que dar a coñecer o traballo que se realiza e difundir os cursos que se imparten nestes centros para tratar de atraer a posibles futuros alumnos. Achegar o alumnado, o potencial alumnado e tamén a sociedade en xeral do entorno Barbanza, para enseñarles cal é o tipo de ensino que estamos levando a cabo, que programacións de distintas áreas marítimo e náutico-pesqueiras estamos a impartir no centro. Ademais dos ciclos, desenvólvense todo o ano distintos cursos non regrados, de curta duración, que contan ademais tamén cunha altísima demanda. Nos facemos unha programación anual a principio de curso, pero esa programación anual ten unha parte consolidada fixa, que son os ciclos formativos, a formación non regrada de titulacións náutico-pesqueiras, pero aquelas outras que teñen que ver co ámbito, por exemplo, marisqueiro ou en algúns casos de mariña mercante, podemos intentar adecuar en función de unhas necesidades que se podan ir dando no entorno. Entón, aí sí que temos que tamén non ser ríxidos, sino que tamén ir sempre pensando en que as necesidades da comarca poden ir cambiando e temos que ser dinámicos nese sentido. Os propios convenios internacionais en materia de seguridade marítima, en materia de certificación e titulacións marítimas, que é o convenio CVW para mercante e tamén hai outro exclusivo para pesca, exixen que non só sea unha formación que se desenvolva no centro con criterio didáctico e con un ensino-aprendizaxe adaptado, sino que tamén os simuladores, que son obrigatorios, teñan que cumplir cos últimos requerimentos dos convenios internacionais e dos códigos de desenvolvemento. Entonces, aí sí que temos que facer a mellor posibilidade de integrar esos coñecementos e esos equipos dentro do centro, porque, ao fin e ao cabo, estamos falando non só dunha formación e capacitación profesional, sino que da seguridade. E iso é moi importante. A xornada de portas abertas incluiu visitas guiadas polas instalacións, charlas informativas sobre a súa oferta formativa e tamén sesións de demostración nos distintos simuladores onde os alumnos desenvolven as súas prácticas.